non ter que ir ao mar. O que teño que facer para non ter que ir ao mar, para non ter que ir ao mar, para non ter que ir ao mar. O que teño que facer para non ter que ir ao mar. Sobra peixe que vender e fariña para amasar. Sobra peixe que vender e fariña para amasar. Eu chamome Eva Triñanes, eu son neta e filla de carpinteiros de Ribeira e chegou un momento na miña vida, despois de convivir coa carpintería de Ribeira dende nena, que me preguntei por que nunca había visto ningunha muller traballando de carpintería de Ribeira. Iso me fixo preguntarlle ao meu pai e ao meu avó se eles habían coñecido algunha. E investigando, en un libro de carpintería de Ribeira que do ano 1918 encontrei o nome dunha muller que se chamaba Elvira Places. Ela era irmá de un carpinteiro de Ribeira moi coñecido aquí que se chamaba Faustino Places e iso me levou a preguntarme por que o seu irmán había chegado a ser carpinteiro de Ribeira e ela non. Teño conhecimentos de que houbera, escolas de carpinteiros de Ribeira para formar que foran, pero de que traballaran, non. Penso que non houve mulleres porque antiguamente a muller solamente estaba na casa e nas fincas. Hoxe en día pódese adaptar a todo como a calquera persona. Non o mellor realizar certos traballos e cadra, non, pero haber outros sin problema. Que sí, non había problema ningún, en absoluto. Porque creo que as mulleres non traballan na carpintería de Ribeira. Pois é moi complexo, a verdade é que non o sei. Podo imaginar que no pasado pois tiñan diferentes roles as mulleres e os homes. Non tería nada para nada, non? Sería un compañeiro máis a colaborar e a traballar. Non, para nada, en absoluto. Os que estades traballando? Pois non che podo decir porque nunca se lle dou por traballar, así como en outras carpinterías hai, e no poliéster traballando tamén. No. A ver, nos últimos anos hubo escolas de carpintería de Ribeira onde xa se incorporaron mulleres. Nos estamos loitando desde a nosa asociación, desde a Galcari, estamos loitando porque haxa formación reglada. E, de feito, os últimos cursos que hubo, que non era formación reglada, pero sí que era unha escola que dependía da Xunta, xa hubo moitas mulleres, e magníficas mulleres que demostraron as súas habilidades. As mulleres chegamos tarde ao mundo da carpintería de Ribeira, pero igual a incorporación da muller a este mundo axuda a que poida crecer e recuperarse en este país a carpintería de Ribeira.